Aprende a usar a diérese co dígocho eu. Capítulo 2. No capítulo anterior xa vimos algunhas palabriñas que levan este signo ortográfico, pero a diérese úsase tamén para distinguir e non distinguir dous tempos verbais. O pretérito imperfecto de indicativo é o presente de subxuntivo. Iso sí, só na primeira persoa do plural e na segunda do plural dos verbos acabados en aer, air, oer, oír e uir. Vouche poñer un exemplo. Saír. O imperfecto de indicativo é eu saía, ti saías, el saía, nós saíamos, vós saíades e eles saían. Pero eses saíamos e saíades deben levar diérese. E por qué? Pois porque temos que facer a distinción co presente de subxuntivo. Eu saia, ti saias, el saia, nós saiamos, vós saiades e eles saian. Ou sexa, no pretérito imperfecto todas as formas levan ou acento ou diérese. E no presente de subxuntivo nin un nin o outro. E que pasa cos verbos acabados en uir? Fíxate. O imperfecto é construíamos, pero o presente de subxuntivo é construamos. Son palabras distintas. Entón, debe levar diérese construíamos? Pois sí, por coherencia cos outros verbos. Así que tes que poñerlle a diérese. Dígocho eu.